Meses, a Gala do Deporte 2012 rendía homenaxe a destacados deportistas, clubes e personas vinculadas ao deporte do noso pobo. Entre as galardonadas daquel día figuraba Andrea Dapena, que é a capitana do Atlético Guardés de balonmán femenino, en quen pretendíamos simbolizar a entrega, o esforzo, o entusiasmo por un deporte, o balonmán, e por un equipo, o Atlético Guardés. 3 meses despois daquela gala, volvemos ao mesmo escenario. O Centro Cultural acolle outra vez ás xogadoras, a técnicos, directiva, afeccionados do Atlético Guardés, para participar nesta recepción institucional que o Concello da Guarda humildemente pretende ofrecervos. O motivo da recepción é de sobra coñecido por todos vós, cando menos para os veciños e visitantes da zona do Porto, que onte pola tarde noite advertían a vosa presencia na visita que rendiades á escultura do mariñeiro. Leva o mariñeiro da escultura unha temporada de recepcións, recibíndovos a vós e a outros destacados deportistas da Guarda. Vós acabades de darlle un pulo importante ao deporte femenino na Guarda. Vides de situar o balonmán desta localidade na división de honra. Non está nada mal para unha vila de pouco máis de 10.000 habitantes, modesta nas súas instalacións, nos seus recursos. Pero vós na pista competides 7 contra 7 e en ilusión, ganas, entrega, esforzo, creo que só nos ganou un equipo na fase de ascenso. Do resto, sodes de verdade unhas campeonas. Noraboa e moitas gracias. Moi boas tardes. A verdade é que é un desos días nos que a un lle apetece moito ser alcalde e estar aquí representando a afición, os habitantes de todo un pobo, dos 10.400 habitantes do pobo da Guarda e eu diría máis, de todo Baixo Miño, que se ve representado nos valores do Club Balonmán Atlético Guardés. Parte do discurso xa me quitou Xavier, pero se me ocurría que facía esta reflexión hoxe con el, cando íamos cara a Pontevedra, porque eu creo que en toda a xeografía española non debe haber, eu cando menos non coñezo, un pobo de 10.400 habitantes, e ata agora se falaba moito do Vilarreal, cando tiña un equipo na división de honor máis de fútbol, como sabedes, que acaba de baixar este ano, que tamén é unha vila de 40.000 ou 50.000 habitantes, me parece, e presumían moito de ter un equipo na división de honor do fútbol español. Bueno, pois a Guarda, dende fai 3 días, presume de ter un equipo na máxima división do balonmán femenino español. Aí é nada. Eu creo que aí se representa o traballo e esforzo de un equipo, que é o equipo actual, de un corpo técnico, que é o corpo técnico actual, e de unha directiva que é actual con algún reforzo e tamén dende fai muitísimo tempo. Pero, sobre todo, eu creo que se representa o esforzo e a tradición de tantos e tantos, de tantas e tantas que pasaron por o balonmán aquí na Guarda, que ten unha canteira inagotable, que con reforzos que ás veces traemos tamén cando flaqueamos en algún posto, pois fixo posible que hoxe estemos aí onde estamos, na máxima categoría do balonmán español. Só se me ocurre decir gracias, gracias e gracias, porque gracias a vós o nome da Guarda paseaba xa por toda a xeografía española e daqui en diante vai pasear aínda por máis sitios, vai ser máis coñecida nos medios de comunicación e, por tanto a Guarda vai ser máis grande co que era. En definitiva, mostrarvos, decía antes Xavier, que dentro da modestia dos recursos que poseemos como concello, eu aquí quero facer unha chamada a toda a afición, a toda a Guarda, porque se ata agora había que facer esforzos, de aquí en adiante habrá que facer esforzos. un pouquiño máis grandes aínda para colaborar. E antes, cando lle daba as gracias a todo o mundo, quero facelas extensivas a todas aquelas persoas que de unha ou doutra maneira, os patrocinadores de tanto tempo, que fan posible que o balonmán este donde está hoxe. En nome do pobo da Guarda, en nome do pobo da Guarda, moitas gracias por éxitos alcanzados. E eu creo que agora non é o momento noso, non é o momento da corporación ou do alcalde, é o momento dos responsables do equipo. Eu, por tanto, invito a quen queira facer uso da palabra a que suba aquí, que gustosamente eu creo que todos nós estamos agardando, non por as miñas ou por palabras de Xavier, sino por as vosas palabras. Gracias. Bueno, non traio ningún discurso preparado. Estou moi emocionada por este éxito conseguido. Boas tardes a todos e a todas. Darlle as gracias ao señor alcalde Xosé Manuel, ao concellal de Deportes, a toda a corporación municipal que nos ofreceron esta recepción, este recibimento tan bonito. Despois pasar tamén á afición, a cal pois tamén estamos moi orgullosas dela, porque sempre nos apoiaron, nos acompañaron a Valladolid, a Valencia, e dándonos ánimos en todos os momentos. Tamén facer un recoñecemento e darlle as gracias aos patrocinadores Mecalia, Fandicosta e demais copatrocinadores que sempre intentaron axudarnos o máximo posible, tamén distintos empresas, comercios, aficionados que nos aportaron sempre unha axuda para poder estar aquí onde estamos. Pasar ahora tamén a este grupo humano, porque decir que non só é un equipo deportivo, sino que detrás deste equipo hai un grupo humano moi unido. Detrás, ao lado delas tamén hai tres personas moi importantes, como é os entrenadores Elena, Marcial, que por cuestións de traballo non pode estar aquí, pero que si nos acordamos del, e Jorge, que gracias ás súas recuperacións das xogadoras, estando sempre preocupados ao acabar os partidos e ao longo da semana para que estuveran sempre a punto para poder xogar. Non me quero olvidar tampouco do sacrificio que fan a maioría das persoas que están aquí para poder compaxinar os entrenamientos, o salir a xogar, que a veces hai que salir os venres. Tamén recordar que este éxito deportivo non só é da actual directiva, sino que aquí isto é un éxito que é produto de un longo traballo ao largo destos anos, no cal tamén hai que recordar a distintos entrenadores que estiveron con nós, a distintos tamén directivos que tamén estuveron con nós e que ahora non están no clube. E nada máis, para rematar, decir que estou moi orgullosa das miñas xogadoras, que esperamos contar coa vosa axuda para poder intentar polo menos a ver se hai posibilidades de poder xogar para o ano na BF. Nada máis, boas tardes. Bueno, a mí eso me da bien, pero bueno. Primero, ante todo, yo personalmente y nosotras todas queremos darle las gracias a la afición por estar siempre ahí a nuestro lado. Se desplazó con nosotros a Valladolid, a Valencia, viajes muy largos, sobre todo el de Valencia. Ayer nos ayudó para poder organizar todo el fiestón y muchas gracias de parte de todas, que sin vosotros tampoco estaríamos aquí. Luego, chicas, sois grandísimas, somos las mejores, entrenamos muchísimo y muy duro para poder llegar aquí, lo sabemos todas. Gracias a vosotros, a los entrenadores, por apoyarnos siempre, estar siempre ahí, levantándonos el ánimo. No lloréis, por favor. Y a la directiva, que a duras penas pues pudimos ir tirando. en este año tan duro y poder ir levantándonos. Nada, pedir a ver si pa'l año podemos salir, ayudarnos, por favor, en todo lo que podáis. Y nada, que muchas gracias por todo, que estamos súper contentos y nada más, no tengo nada más que decir. Bueno, e para rematar, para o equipo que lle vou a facer entrega á presidenta, evidentemente temos unha placa. O Atlético Guardés de Balonmán, en recoñecemento ao seu ascenso á División de Honor Feminina, Concello da Guarda, maio 2012.